Gracias, señora presidenta. Señor presidente, dá gusto velo a vostede encantado consigo mesmo e co seu goberno. Dá gusto. Mañá fai exactamente 1 de marzo 3 anos do seu triunfo electoral en Galicia. Desde ese día vostede basou o éxito desta legislatura en 5 piares: a creación de emprego, disminuindo as tasas de paro; a fusión das caixas galegas para crear a quinta caixa de España; o impulso do plan eólico como columna vertebral do desenvolvemento económico de Galicia con 6.000 millóns de euros e 14.000 postos de traballo; a blindaxe dos servicios públicos básicos e a eficacia da administración pública. Mañá, día de celebración, repasemos como están os 5 pilares do seu éxito. En Galicia estamos en récord histórico de paro rexistrado. 271.000 persoas que poden chegar a ser 300.000 en este ano. Vostede é o presidente que máis emprego destruiu na historia de Galicia. Fracaso estrepitoso do sistema financeiro. Vostede queda na historia de Galicia como presidente co que desapareceron as caixas galegas. Paralización e perda do plan eólico, dos investimentos e do emprego, sen máis razón que a súa paralización e o sectarismo. En vez de blindar os servicios públicos como prometeu, vostede pasará á historia como presidente dos recortes, da privatización e do copago nos servicios públicos. E en vez de mellorar a administración pública como vostede prometeu, encabeza un ataque radical destinado a reducir a eficacia da administración autonómica para todos os usuarios. Señor presidente, vostede pasa a ser o primeiro presidente co que as galegas e os galegos perden dereitos en vez de gañar dereitos. Vostede cree para estar satisfeito e eufórico como se ve? Mire, cal é a realidade? A realidade é que non hai crédito nin para empresas nin para familias, que a produción industrial está destrozada, que a destrución de emprego é a tónica de Galicia e que os servicios públicos e, basicamente, a sanidade está entrando en barrena. Señor presidente, o colapso sanitario só non o ven vostede e a conselleira. Non lle preocupa o que está pasando na sanidade galega. Non lle preocupa que estén pacientes 72 horas, 3 días esperando nas salas de urxencias. Vaya rematando, señor Que falen das salas de urxencias como almacéns de urxencias, que non existan camillas, que se aplacen intervencións quirúrxicas, que haxa que cobrarlle de novo a tarxeta sanitaria. Señor presidente, esta primeira intervención só lle remato cunha pregunta. Por que en vez de andar de paseo por Andalucía non visita os hospitales do noso país? Por que non vai ás salas de urxencias Remate, e señor comproba Vázquez, por favor. todo o que está pasando? E remato, señora presidenta. Remate xa. Cree vostede que a lei que aprobaron onte, que é un ataque aos servicios públicos, vai a mellorar todo isto que lle acabo de reflexar? Moitas gracias, Nada señor máis e Vázquez. moitas gracias. Ten a palabra para responder o presidente da Xunta. E agradezo moito a pregunta de balance, señoría. É verdade que estou un pouco máis satisfeito porque estou cumplindo co meu deber do que pode estar vostede. Pero eso, como é natural, non é culpa miña, señoría. Será culpa dos que ten o seu lado no grupo parlamentario. En todo caso, señoría, eu vou a seguir traballando por Galicia. Vou a seguir traballando por Galicia. Se usted ten ideas, nós as concretamos. Se usted ten propostas, nós as avaliamos. Se vostede non ten ideas, senón pancartas, e non ten propostas, senón protestas, entón, señoría, ten vostede un doble problema. Nin é útil a Galicia, nin me temo que sexa útil o seu partido. Señoría, o resumo destos anos é que estamos en Galicia nunha das economías máis saneadas de España. O resumo é que Galicia ten o segundo déficit público máis baixo de España.
O terceiro é que Galicia ten a disminución de déficit público dentro das dúas comunidades autónomas con máis rigor de España. E iso que produce, señoría? Eso produce que en Galicia seguimos pagando os provedores cando a inmensa maioría das comunidades autónomas non o poden facer. Eso produce, señoría, que en Galicia non recortamos un euro os salarios dos empregados públicos cando vostedes recortaron 3.000 euros a un médico, 2.500 euros a un profesor, 2.000 euros a unha enfermeira e 2.800 euros a un funcionario da Xunta de Galicia. Mais ou menos, señoría, 40.000 euros o mes. 40.000 pesetas o mes. Señoría, Galicia sigue sendo responsable, sigue sendo cumplidora, e iso vai a garantir os servizos públicos e, sin dúbida, estar en mellor posición na recuperación económica. Señoría, a quen vostede quere engañar? Despois de rebaixar a todos os empregados públicos o 5% dos seus salarios para sempre, despois de conxelar a todos os pensionistas as súas pensións para sempre, despois de incrementar o IVA do pan, dos autobuses, dos fármacos, para sempre, a quen quere vostede engañar? Xa lle digo, señoría, comprendo o disgusto dos empregados públicos. Comprendo que podan estar disgustados porque non podemos manter en época de crise económica o que podíamos manter en época de bonanza económica. O que non comprendo en ningún caso, e creo que Galicia nin os empregados públicos lle van a tolerar, é que lle tome o pelo os 90.000 empregados públicos da Xunta de Galicia. Vostedes lle rebaixaron o seu salario para sempre e non o fixeron a través de unha lei, non, de un real decreto lei que se convalida as 24 horas da súa aprobación. Señoría, un pouco máis de respeto. Un pouco máis de respeto Vaya polos rematando, empregados presidente, por públicos. Un favor. pouco máis de respeto por Galicia. Un pouco máis de respeto polas súas siglas e respétese a si mesmo, porque senón non o van a respetar nin os seus compañeiros. Moitas gracias, señoría. Moitas gracias. Ten a palabra para a réplica o señor Vázquez Fernández. Gracias, señora presidenta. Señor Feijóo,